Bos días, imos poñer a musiquiña de sempre. Aquí estamos, non dos meus directos favoritos, con moito atraso, porque case chegamos á quincena de maio sen facer a bibliomancia de maio. Bueno, en fin, sabedes que teño estes meses a vida un pouco complicada para coordinarme cos directos. De feito, onte eu quería facer un directo nunha horiña que tiña aí entre comer e ir facer uns recados e ao final esa horiña desapareceume. Tive aí que sair, facer outra cousa, unha urxencia que non podía esperar. Entón non fixen o directo. Digo porque houve xente que me preguntou, eu dixenlle sí que vou facer directo e ao final quedaron un directo onde sinto moitísimo, vale? Non é algo que dependera de min, cousas que pasan. O que pasa é que me sinto un pouco mal de perder aquela regularidade que tiñamos e de, ademais, non poder cumplir ás veces, como xa vistedes que me pasou, pero todo se calmará e volveremos a coller un ritmo, só que un ritmo novo. Bo día, Mouramente di que non lle carga ben esta aplicación. Tamén é que o Twitch sempre anda dando por saco. Espero que che cargue pronto, senón xa sabes que sei que me ves en diferido e que, bueno, xa que lle vamos a facer. Entón, no directo de onte eu quería falar, critiquei un pouco un programa da TVG que deu nas stories de Instagram. Despois non sei se subirei un vídeo a YouTube falando máis serenamente, e quería falar tamén do Evanxeo das Rocas, porque o estiven a ler. Pareceme interesante comentar algúns puntos. Como non fixen o directo onte, pois creo que ao final farei no en vídeo e subirei na YouTube, isto sen prometervos nada, porque xa sabedes que se me atragola todo cada vez que prometo algo e agora moitísimo máis. Entón, sen máis dilación, imos ao asunto que nos trae aquí, que nos convoca esta mañá de domingo, que é a bibliomancia. Para os que chegades novos, bibliomancia é unha arte adivinatoria que se leva practicando desde hai moito tempo e que tradicionalmente se facía coas obras de Virxilio, coas obras clásicas e tamén cos evanxeos. Nós nesta canle utilizamos Diccionario de Lingua Galega, concretamente sei que os que vides sempre xa o sabedes, pero os que chegan novos, que é o meu da escola, que me gusta precisamente por iso, está xa traballado, digamos, coa miña enerxía. Logo temos a Biblia, tamén a Biblia que me compraron para a escola, porque foi unha das desgraciadas das que apuntaban a religión, e eu non digo así porque eu non quería ir á religión, eu quería a alternativa que era ética, ou non me acordo cal era a outra alternativa, pero a min aquí meus pais sempre me apuntaron a religión, cousa que me parecía sempre unha desgracia, pero bueno, gañei unha Biblia, senón non a había ter. E esta é a Nácar Colunga, a edición de Nácar Colunga. E despois este Homero de colección austral. Son os libros cos que traballamos na Biblia. Entón, normalmente sacamos unha palabra clave do diccionario que é a que nos vai a dar o contexto global da lectura das enerxías de maio, desta segunda parte de maio, porque claro, xa avanzamos a primeira. Léprobos que na bibliomancia de abril a palabra que nos saiu foi resistencia, unha palabra que xa nos saiu outras veces, e que eu debo dicir que para min foi así, unha cousa de resistir ata físicamente. Así que algo se cumple nesta bibliomancia. E despois temos tamén, por certo, o oráculo de Kuan Yin e o tarot, que é o que utilizo para a bibliomancia para estes directos, este pequerrechín de Radiant Wise Spirit. Así que, sen máis, imos a sacar a palabra do Diccionario de Lingua Galega. Normalmente mareo un pouco para non saber se estou por diante ou por atrás, e despois deixamos que se abra, escollemos unha palabra. Calzar! A palabra que saliu é calzar. Poñer calzado nos pés.
Calza as botas e vai ao recado. Iria ten 3 anos e xa se calza ela soa. Antónimo, descalzar. Segunda acepción, poñer un calzo. Se non calza a neveira, non vai cerrar ben. Sinónimo, forrar. Familia, calcetín, calzado, calzador, calzo, calzón. Que vos parece? Curioso, difícil de interpretar esta palabra, non? Porque é algo moi concreto. Calzado. Vamos a apuntar. Bueno, calzado fai pensar en camiño, en kilómetros, en paseos, en percorrido, en necesidade de estar ben protegido para un camiño, unha andaina, levar un zapato cómodo, quentiño, que non se molle moito, non? Así que podemos decir que poderíamos pensar que vamos a iniciar agora un camiño para o que necesitamos estar preparados e que probablemente estamos preparados, pero deberíamos facernos ou mentalizarnos de que o estamos. Poderíamos interpretarlo así? Podemos de momento, porque non sabemos que é o que vai a sair no resto da bibliomancia, pero eu que penso en primeira instancia, faime gracia tamén, porque onte no directo eu quería falar tamén un pouco de calzado, porque foi un dos temas desta semana. Bueno, xa temos un bot no chat. Foi un dos temas desta semana o do calzado do Papa. E claro, a mí fíxome gracia porque se fixo moita incidencia sempre en que o Papa Francisco non utilizaba os zapatos vermellos típicos do hábito papal en sinal de humildade. Os que seguides Simbolicor, que é outra das series que temos nesta canle, sabedes que o vermello, pero concretamente debido aos tintes e aos pigmentos que se utilizan, era unha cor moi cara e que precisamente por iso a utilizaban os papas, os reis e as persoas de alto rango. Por iso, esa idea de humildade, de non levar os zapatos vermellos, aínda que hoxe en día creo que os tintes ou a fabricación dos zapatos vermellos papais, así como a das teas, creo que xa non está tan vinculada ao tinte escarlata ou ao tinte carmesí, que sí que eran moi caros en certa época, pero quedou esa idea da cor como cor de estatus, non? Entón, iso de non utilizar uns zapatos novos e vermellos era un signo de humildade. Francisco enterraron os zapatos, os seus zapatos de sempre, os zapatos gastados, que curiosamente non se vían porque estaba metido no féretro, porque ele así o pediu, que fora o velorio fora dentro de féretro. Sabedes que normalmente tradicionalmente os papas expóñense en catafalco, fora de caixa, e iso sí permitía ver os zapatos e velos por debaixo. Porque Ratzinger, cando foi o velorio de Ratzinger, sí que se vía a suela dos zapatos. Non me acordo se estaba gastada ou non viña, pero víase, non? Entón, Francisco, unha cousa que se fixo tanto fincapé, non? Fincapé en que utilizaba uns zapatos humildes, despois no seu velorio non se vía a suela dos zapatos, aínda que sí que se vían algo gastados, podemos supoñer que a suela estaba gastada, pero é unha cousa curiosa, non? De que non se podía apreciar de todo, como no caso de outros papas. Entón, a min o tema da visualización do pé como parte do corpo humano na arte é un tema, non digo que me atraia moitísimo, pero sí que é un tema curioso cando poñemos un pouco o foco de ver como se trata o pé na arte e que simbolismo e significado ten
cando aparece dunha maneira ou da outra, e tamén, por suposto, pois nos velorios e noutro tipo de rituais. Entón, volvendo aos zapatos, temos que o Papa León XIV tamén rechazou os zapatos vermellos, pero, sen embargo, si saiu coa capelina e coa estola tradicional, cousa que Francisco desbotou tamén. O sea, el quixo sair co hábito simplemente branco e non poñer ningunha desas cousas máis de estatus, non? Vermello, fío dourado, zapato vermello, todo iso. Sen embargo, León XIV sí que desbotou os zapatos vermellos, pero saiu coa capelina e saiu coa estola. Polo tanto, poderíamos supoñer que sí, é un signo de humildade, segue na liña de Francisco, pero bueno, non tanto, Quero dicir, sabedes, chama a atención que ninguén fixera esta observación en todos os comentarios que puidemos ver ao longo desta semana sobre o hábito papal. Ninguén fixo este apunte, ou eu, polo menos, non o escoitei, e a mí pareceme digno de reseñar. Fume fora totalmente do tema, pero xa que falábamos de calzado, pois metín a calzadoriste, que tamén, bueno, pois tamén serve para reflexionar sobre certas cousas, non as cousas que nos van a mente. Entón, volvendo a como podemos interpretar isto, calzado. Tamén podemos interpretar que imos a topar un lugar ou imos a topar unha maneira de estar no mundo que nos senta tan ben como un calzado. Que por fin nos atopamos nese lugar cómodo donde seguir o noso camiño e explorar o noso camiño. Tamén o podemos interpretar así. Traeme vibras positivas. Eu todo teño vibras positivas, tamén non sabedes, é un sesgo meu nas lecturas. Ben, entón, bibliomancia, calzado, perfecto. Pois agora imos a extraer un versículo ou tengo que poñer aí o dicionario, porque teño espacio na mesa. Imos extraer un versículo da Biblia, da na Cartoluca, vale? Amigo, se abro por... abrimoseme así, como que así non é, non? E fun caer a Alexandría, por certo, se nos interesa. Como dato, meu tido caer unha Alexandría. Canto á liberación de Xerusalén. E fun caer xusto no título. Canto á liberación de Xerusalén. Cántico, salmo, bueno, é o Salmo 48, vale? Salmo dos fillos de Coré. Grande Yahvé é moi digno de alabanza, na cidade de nuestro Deus, o seu monte santo. Belo promontorio, alegría de toda a terra, do monte Sión nos confines de Aquilón, é a cidade do gran rei. Canto á liberación de Xerusalén. No, estou lendo así por encima o Salmo para poder interpretalo ben. Dade voltas a Sión, xirade en torno, contade as súas torres, poñede atención ás súas murallas, considerade os seus alcázares para poder contalo ás xeracións vindeiras. Bueno, quero dicir, hai movimento de pés no Salmo. Bueno, é un salmo bastante positivo, non? Canto á liberación de Xerusalén. Supoño que se nos meses anteriores vos sentíades constringidos, oprimidos, que non saliades do paso, que vos sentíades bloqueados, pois ao mellor agora é o momento de poñer o calzado. Obviamente, se nos saíra aquí
a peregrinación polo deserto acaíanos moito mellor, pero non é así, pero aínda así traenos esta idea de liberación, de avance, de respiro, de quitar esa opresión, de que dar voltas a xión, non? Agora por fin podes sair, podes ver a circunstancia ao redor, podes estimar a magnitude, podes apreciarte a ti, non? Podes sair ao mellor de ti mesmo, podes te apreciar, podes dicir, mira, tudo que construín, e pensaba que non, pero aí está. E outra vez, esta idea de calzado, de estou preparado, non son capaz de velo, pero teño e todo. Non, só teño que, de verdad, calzarme esa idea de decir, estou preparado, podo avanzar aí, podo ir. Non? Vos como vedes? Se me estades a ver indiferido, podedes deixar comentarios, vale? Vou subir o vídeo a YouTube, e en YouTube podedes deixar comentarios, e se non podedes me escribir polas redes sociais. Ben, e finalmente imos a Ilíada. Salmo 48. Imos a Ilíada e a ver que nos trae. A Ilíada sempre nos trae un consello bélico, obviamente. Este libro teño que marear as páxinas para que se abra. Este é o problema da bibliomancia. Un día hemos facer bibliomancia, pero con octavos. Vale, fun caer ao Rapsodia 23, canto 23. Os carros unhas veces tocaban o fértil chan e outras daban saltos no aire. Os áurigos permanecían nos asentos co corazón palpitante polo desexo da victoria. Cada cal animaba os seus corceles e estes voaban levantando polvo pola chaira. Pois outra vez temos esta idea de movimento rápido, movimento veloz, movimento de conquista. De feito, isto é Néstor, é un diálogo de Néstor con, está Aquiles, Néstor e Antíloco, e cara ao final da Ilíada é o momento de asedio, non? Así que ir a azuzar os corceis, levar o calzado correcto. Pode ser que se nos sentiamos tamén o dito algo estancados nesta primeira metade do ano, ou se non nos víamos estancados, sí que nos víamos un pouco agobiados, é un momento no que se desbloquea todo, temos que estar atentos e temos que estar preparados, e esa preparación témola ou temos a capacidade de actuar, de poñernos ese calzado e de azuzar os corceis. Podemos tamén, neste momento, acelerar aquelas cousas que tiñamos paradas, eses proxectos que estaban en repouso ou que sentíamos que non avanzaban, vai da nosa man aceleralos, vai da nosa man azuzar os corceis, non? Para ir á pronta victoria. O sea que todo un momento de preparación e de camiño, de sentirnos seguros, porque temos o necesario, só temos que poder velo, de ser conscientes que o temos e comezar ese camiño que estábamos andando. Eu creo que é o momento de arrinque, o momento de inicio da victoria. Eu sinto moi positivo, en serio. Eu non sei como vedes vos.
Ben, pois ata aquí a bibliomancia. Agora, como sempre, vou a sacar 3 cartiñas do Radiant Vice Spirit. E despois un consello de Kuan Yin e con iso remataríamos. Vos, se tes algunha pregunta, algún consello que seguir, pois algún consello que pedir, pois é o vosso momento de pedirlle as cartas ou a Kuan Yin, senón, pois continuamos en medio. Tamén vos digo unha cousa. Houve un tempo no que nas bibliomancias eu intentaba contarvos un pouco os tránsitos astrolóxicos. Xa non os miro, deixei de miralos porque hai moitísima xente, moitísimos astrólogos ou que sen astrólogos que vos falan de tránsitos pola internet. A verdade é que cada un de o que lle peta. Entonces era bastante, faiseme bastante difícil discernir por min mesma que me pode estar contando algo verídico e algo non. Así que non me meto neses berenxenais ou non me meterei ata que eu poida de vez en cando decir, pois isto é así ou isto é así, vale? E outra cousa que onde quería falar, que me ven agora ao pelo tamén, ou non, bueno, non sei, agora. Bueno, sí, que vin un vídeo de alguén que falaba de a gran mentira sobre Giordano Bruno, que é un gran mártir da ciencia, e que en realidade, pois claro, dixo cousas moi heréticas e non era pola ciencia en sí, senón porque se metía a moito simbolismo astrolóxico que nada de científico tiña, e que lle chamou, por exemplo, mago, que dixo que Cristo era un mago, e que para uno tamén a outros, pois Cristo era un mago e pois non sei que outro dixo que podía ser un mago. Certo é que Giordano Bruno dixo iso, pero, por certo, hai que ler de magia, ou de magia, ou como que irades pronunciar, que é un tratado sobre a magia de Giordano Bruno. E aí veredes que o señor é bastante máis científico do que poida aparentar sobre certos comentarios que se fan á súa obra, e que a definición de mago, que sabedes que a mí tamén estou bastante in love con esa definición de mago de Giordano Bruno, de mago é quen alinea o seu saber co seu obrar. Entón, por tanto, sí, Cristo é un mago. O obrar, digamos que o obrar de Cristo está alineado co seu saber, que claro, é un saber divino que descende directamente do Pai, ou a esas cousas non me meto, pero é fácil de entender. Entón, para Giordano Bruno, un bo abogado, alinea o seu saber co seu obrar na maneira en que se fai maestre da retórica para poder defender a un acusado. Faise maestre das leis e da retórica e despois obra en consecuencia a ese saber para conseguir un fin que é defender ben o acusado. Esa é a definición de mago de Giordano Bruno, pero se non les de magia ou non prestas atención a iso, pois claro que te vai parecer que Dios mío, que cousa máis herética decir que Cristo era un mago. Hai moitas máis cousas na obra de Giordano Bruno polas que foi encausado. A verdade é que eu teño como un aprecio, non sei por qué, porque que seguramente era unha persoa bastante difícil de tratar, pero non sei, de feito teño por aí as cartas do proceso que algún día leerei, mas tamén farei vos un directo, pero como que acumulando moitas cousas, non? Bueno, sigo, que desvarío. Vou sacar só 3 cartas, sempre vos digo isto, sacar 3 cartas deberíase facer cos arcanos, pero, bueno, cos arcanos maiores, quero decir. Vale. Pois
de novo, saínos a carta do mago. Non o fixen adrede. Está, efectivamente, esta carta, unha das interpretacións que podemos dar é que esta persoa ten todo o coñecemento necesario para emprender aquilo que se queira propoñer. Teno, aínda que descoñece en certa parte o seu potencial. Pero está aí, ten todas as ferramentas para poder comenzar a súa obra, vale? Pero non está aínda seguro, nin sabe que hai outras ferramentas das que dispón, non é capaz de velas, non as ten. Entón, volvemos un pouco a esa idea do camiño do calzado, de que non sabemos que o temos, pero podemos, non? O problema é que despois temos aquí pois un 5 de ouros. Isto remítenos un pouco a problemas económicos, a perda de capital, así na lectura máis literal. Eu diría que bueno, a ver, que vixera un pouco as finanzas nunca está de máis, vale? Pero aí está, tamén próximo á chegada. Esta é un anhelo de, igual, ás veces pues, temos anhelos máis materiais, non, pode ser. E despois temos aquí o 8 de espadas, que como vedes é unha señora cos ollos tapados. É, de novo, alguén que non ve o que ten ao redor. Hai xente que interpreta esta carta como traición, pero eu creo que no contexto desta lectura é de novo outra vez temos as ferramentas, temos o potencial, pero non o vemos, e iso oprímenos, encéganos, pero temos todo ao redor, vale? Claro, hai xente que interpreta isto tamén como traición, porque non ves as espadas que che veñen ou que te rodean, non? Que pode ser que alguén dependería máis da lectura. Eu creo que neste contexto é outra vez esta idea de sentimos que temos unha cara en fía, que nos falta algo, en realidade non nos falta. Como mellor este 5 de ouros, como mellor nos vemos limitados económicamente, pero realmente podemos arrincar e podemos ir a por todas porque temos outra serie de destrezas. Eu interpretaría así. Sei que hai xente que leva moitos máis anos que a min interpretando as cartas, vale? Entón, probablemente faga unha lectura máis axustada. De novo, digo, vos sempre podedes colaborar e facer as vosas aportacións nos comentarios. Tamén sei que hai xente que prometeu nunca máis volver a facer lecturas así, eso eu respeto todo, só digo que son consciente das miñas limitacións. Ou non, se mo están a decir as cartas. Tanche a decir as cartas, Melody, por favor, fai un pouco de caso. E finalmente, pois, non apuntei. Mago 6 de ouros. É que a ver, non necesito apuntalo porque isto queda grabado, pero é que dame moita pereza verme a min mesma. Vale, moita pereza. Mago 5 ouros. 8 espadas. E imos a sacar a Juanín, que sempre nos completa a lectura con un consello amoroso. Amoroso, refírome a cariñoso, non a amoroso, que xa vos coñezo, que xa estades pensando en consello amoroso de como conquistar o teu crush. Non é nese sentido, é amoroso universal, de Venus Urania, non de Venus Pandemos, vale?
Bueno, saquei así, non sei por qué, porque non escollín, así que saquei a primeira que saía no mazo e di, neno perdido. A veces podes sentir que te perdiches, pero nunca estás perdido para min. Conecta co teu corazón e encontrarásme ali. Estou te coidar. Tócate. Vale, pois creo que outra vez esa idea de non vemos, pero estamos aí. Non vemos, pero estamos aí. Entonces, temos que estar preparados, porque no momento en que vexamos claro o que temos que facer, ou por onde temos que ir, ou por onde temos que arrincar, ou que vexamos claro o lugar no que estamos, farás a claridade. Entón, temos que ter fé. Fé, xa vos dixen moitas veces que para min é unha palabra secuestrada pola religión. Fé temos que tela en moitísimas cousas e estas persoas máis ateas teñen fé. Teñen fé en que X negocio lles vai a sair ben. Se non o tiveran, non o comezarían nunca. Para min fé é un pouco esa cousa de arrincar. E agora que estou lendo a Kierkegaard pensa un pouquiño máis ou menos o mesmo. O que pasa é que Kierkegaard, claro, vai tamén no contexto religioso, pero extrapola, todo iso se pode extrapolar a algo máis universal, e máis material, e non vencellado sempre a esta idea religiosa de búsqueda divina, de creencia cega en que hai un Deus. De Kierkegaard tamén falarei algún día. máis pronto que a tarde, pero non prometo moito máis, porque Kierkegaard creo que é outro que tamén malinterpreta, ou eu malinterpreto, ou cada un interpreta como lle dá a gana, porque, claro, é un deses, os existencialistas son así, cada un tilelo e cada un interpreta o que lle sae do tal, non é... E además ten un nome moi gracioso. Eu cando menciono así lecturas, así, isto digo tamén por outra cousa que xa falar tamén un directo con moderación. Eu sigo remarcando que é importante ir ás fontes, é importante intentar ler, non quedarte co que din outros dos filósofos ou dos escritores ou dos artistas. É importante ver por ti mesmo, por exemplo, cando eres historiador de arte, é importante ver as obras por ti mesmo, sacar unha conclusión por ti mesmo. Claro, é difícil, porque hai que ser rico para poder viaxar todo o que quixeras e ver todos os museos que quixeras, non? Pero hai que entrenar a vista. Entón, cando non podes sair e non podes viaxar tanto e tal, pois tamén podes facer o mesmo, pero coa literatura ou cos filósofos. Entón, é importante intentar ler por ti mesmo, non ir a como entender a Kierkegaard, eses libros que nos fan como un refrito, un compendio, non para poder aprobar exames. É importante coller con calma e dicir, pois eu, sabes que sempre lín fragmentariamente ou nunca lín de primeira man, vou meterme a esta obra. E non preguntarlle a IA. E non preguntarlle, bueno, a Wikipedia, quero dicir, non que sempre iso ten que ser un arrinque para ti facer ese estudio e entender un pouco o que estás a ler, pero non quedarte con iso. Vale, sei por que o digo, pero ata aí podo ler. E bueno, sen máis, ata aquí a bibliomancia de hoxe, unha bibliomancia tamén bastante positiva, unha bibliomancia de témolo todo, e se non temos a capacidade de telo. Así que creo que se nos presenta un maio, porque moitas cousas van a arrincar, que non o viamos claro, pero está aí e imos acabar vendo, e que estamos preparados, que nos vamos a sentir cómodos, que xa non temos esa sensación de bloqueo que podíamos vir traendo, que todo avanza.
Así que, bueno, sen máis, vémonos na próxima bibliomancia. Sinto moitísimo ter que facela así a mediados de mes. Intentarei volver a facer, sabes, facer pois xuño, pois a finales de maio ou algo así. Intentarei, non, pero non prometo nada porque xa vedes que se me complica todo. E son cousas externas a min, o sea que non o podo controlar. Xa vos digo, pois farei probablemente non sei se directo ou vídeo sobre o Anxo das Rocas, pero bueno, se fago directo non é tanto polo feito de ter xente, senón porque tamén é cómodo. O sea, que sí, que vos quero, jolín, que me gusta moitísimo que estedes no directo e que participedes e todo iso, pero se vedes que fago un directo do Anxo das Rocas, ao mellor é porque se me fai máis fácil para despois subilo a YouTube que a pereza esta de editar un vídeo e tal, non? Porque é outro formato, é diferente. Entón, pois non sei como farei, pero por aí andará e imos recuperando. Moitas gracias por estar, moitas gracias por seguirme, moitas gracias por comentar, moitas gracias pola difusión que me facedes. Xa sabedes, vémonos nas redes.